O vindeiro luns 14 de xaneiro comezan as obras de reforma da rúa Benito Corbal, ca consecuente afección ao tráfico tanto peonil como rodado. Para poder acelerar os traballos, a rúa permanecerá pechada, aínda que se permitirá o acceso a garaxes, servizos ou emerxencias. É unha zona tremendamente densa en canto a poboación e, ademais, é unha zona que é un dos accesos que ten o aparcamento de Barcelos. Por lo tanto, é unha obra que para o tráfico rodado é importante. Pero, ademais, é unha obra moi importante para o tráfico peonil, que lembro que o obxectivo desta obra é gañar espazo para o tráfico peonil, que é o que realmente ali é moi denso, non? É moito máis denso incluso que o tráfico de vehículos. A intervención, que se estenderá durante 4 meses, realizarase en 2 fases. Na primeira, entre Sagasta e Blanco Porto, cambiarase o sentido de circulación das rúas Javier Puig, José Millán e Sagasta. A rúa Lepanto quedará pechada ao tráfico, agás para servizos de residentes. Hai que invertir o sentido de 3 rúas. En primeiro lugar, o de Sagasta, que queda invertido dende Cruz Gallastegui ata Benito Corbal, vale? Para que se poida entrar en esa parte de aí de Benito Corbal e para que teña unha saída a Sagasta. O de Javier Puig, que queda en sentido San Antoniño-Benito Corbal, vale? Para darlle acceso a Blanco Porto. E o de José Millán, que queda en sentido Benito Corbal-San Antoniño, para que teña saída a Cobián Areal. Prohíbese o estacionamento en toda a zona afectada polas obras e a rúa Lepanto cambiará de réxime fixo a servizos para facilitar as actividades das residentes e comerciantes. Relacionado con Lepanto, o que propón a Policía Local, e vamos a facer caso, é que non se simultaneen as dúas obras. Vale? Cando rematemos a tramitación de Lepanto, a Policía recomenda que a obra non comece ata que remate a de Benito Corbal enteira. Na segunda fase obrarase entre Blanco Porto e Cobián Areal. Neste punto, a rúa Lepanto xa se poderá abrir o tráfico normal e volverán a cambiar de dirección as rúas que na primeira fase inverteron o sentido. Tamén se verá afectado o tráfico a partir do luns no barrio de Monteporreiro, onde se está a rematar o soterramento da liña de alta tensión. O asfaltado de varias rúas levantadas por esta obra realizarase entre os días 14 e 18. A intervención comezará pola rúa Portugal, que estará pechada o martes polo asfaltado da banda de circulación. Inverterase o sentido da rúa Francia. O mércores obrarase na rúa dos Campos, onde se regulará o tráfico con pasos alternativos. O xoves estará pechada a rúa da Pomba, dende a avenida de Lugo ata Santa Margarida. Recoméndase aos condutores evitar as rutas afectadas os distintos días.